Seguín dándolle voltas ao da saudade e funme xa aos portugueses, porque eles si que teñen aí así, como unhas filosofías da saudade. Cheguei a Teixeira de Pascois e atopei, isto é moi random de pacotilla, é o que vou dicir, pero é que agora xa vou pa a cama. El dixo algo así como que a saudade une o tempo e a eternidade. Que é así unha cousa moi metafísica, algo así como o tempo pasa, as cousas cambian e as persoas morren, pero sempre hai algo que permanece. E a saudade sería a experiencia diso que permanece. E xa estiven pensando moitas cousas, pero agora estaba buscando e resulta que Teixeira de Pascois escribiu na revista Nós. Atopei un artigo, resulta que cando morriu Vicente Risco, o meu querido Vicente Risco, di que Galicia chorouno como se fose un dos nosos porque nos descubriu a saudade. Nós, xeración Nós, Teixeira de Pascois. Teixeira de Pascois di: a saudade une tempo e eternidade. Pero é que resulta que antes de chegar a este artigo, eu dixen, une tempo e eternidade. Estaba aquí barrenando como explicar que ao famoso texto de Castelao no Sempre en Galiza, logo describe a saudade. Tiña relación con eses membros da xeración Nós. E daquela a idea de a saudade une tempo e eternidade e que o que escribiu Castelao describía a saudade, pois xa me cobrou todo o sentido. De que estas persoas tiñan relación e había a saudade como a filosofía que en Portugal vemos máis desenvolta, en Galicia pois tamén estaba aí. Di o Risco, descubriunos a saudade. A saudade como algo filosófico, político tamén. E estou así como que teño que seguir este fío, teño que tirar deste fío, porque a saudade une tempo e eternidade. A tradición non emana do pasado, nin se albisca no porvir. Non é serva do tempo, a tradición é a eternidade. A saudade. A descrición da saudade de Castelao. A saudade como a forza creadora. A saudade como a potencia vital. A saudade como algo que é inherente ao ser humano. E que ten que ver con como nos relacionamos con todo o que nos rodea, incluídas as persoas. A crise da creación é a crise da saudade. A sociedade líquida que nos leva a relacionarnos no superficial fai que non teñamos a experiencia da saudade. E eu, que cheguei á conclusión de que Spinoza tamén describe a saudade, porque a saudade non ten por que ser algo noso se é humano, e ten que ver co contexto e cos nosos vínculos, pois Spinoza tamén a describiu según eu, que son quen me dé a gana de ser para decir o que quero, só faltaría. Pero faime todo o sentido. Potencia vital, porque de feito a alegría de Spinoza non é estar contenta. A alegría é o que nos dá potencia vital para actuar. Cando Rosalía di, non sei, algo como non che teño medo moucho, moucho non che teño medo, aí hai alegría da de Spinoza, hai potencia vital. Na carraxe hai potencia vital. Hai alegría, porque a alegría non é estar contenta. Hai saudade. Que pasa cando un pobo se relaciona no superficial, se adapta a esta sociedade, logo relaciónase tamén
no superficial coa tradición máis alo da pandeireta, é dicir, can memoria. Eu cheguei así como a unha conclusión. A historia e a memoria, o que é a tradición, erosionase, desgástase, porque se consume, igual que se consume o vínculo. Deixamos de habitar esa eternidade, que tamén diría Gadamer, que dixo o mesmo que Castelao, non? A tradición é un horizonte onde ti estás inmersa. A memoria colectiva ten que darnos saudade, para darnos esa potencia creadora. A crise da saudade é tamén, creo que, o problema que hoxe temos en Galicia para seguir sendo resistencia. A nosa resistencia nace desa saudade.